Paréceme que Rogelio Groba é un dos compositores máis importantes de toda a historia de Galicia. Pois é, un revulsivo na música galega porque isto está sendo todo moderno. Traballar con él, como digo agora os rapaces, é coleguear dende un principio. Na parte dese colegueo, pois, deriva unha amistade, un afecto que lle profesarei de por vida o mestre Groba. Bueno, él es fundamentalmente un compositor que dirige. Rogelio Groba, quizáis en este momento o autor máis representativo nun alcance global dentro da producción musical da música galega. E creo que é uno de los músicos importantes de España e que debía de estar máis presente. La música es para mí la mejor amiga que he tenido siempre. Rogelio Groba Groba naceu o 16 de xaneiro de 1930 en Gulans, pequena parroquia do concello Pontevedrés de Ponteareas. Dende moi novo sentiu a chamada da música gracias probablemente á enorme afición que existe nesta zona ás bandas populares. Na súa propia aldea contaban cunha destas agrupacións, a Unión. O pequeno Rogelio acudía aos ensaios da banda acompañando o seu pai, Gabino, xordomudo dende neno, pero que gustaba de sentir as vibracións da música sobre o chan de madeira. Estas visitas foron inspiradoras dos seus primeiros xogos. Nos seus primeiros anos de colexo, amosa un carácter inquedo, curioso e moi traste. A miúdo era castigado polos mestres, pero acostumaba a escapar para tirarlle pedras ás tellas da igrexa, roubar froita nas árbores dos veciños e outras trastadas propias da idade. O caso foi que a súa enorme afición á música e unha memoria musical prodixiosa axiña o converteron en asubiador oficial do grupo enxebre Os Almuiñas. Asubiaba todas as cancións que escoitaba para que os músicos poidesen tocar as melodías de moda e actualizar o repertorio. Non tardarán en iniciarse nos estudios musicais da man de dous veciños, Secundino Vidal e o seu tío Eduardo Groba. Tocaba calquera instrumento, hasta o violín chegou a rascar nelo, claro. Non un violinista, pois xa. El tocaba o boan, tocaba a trompeta, tocaba o baixo, tocaba, el pejaba ya todos os instrumentos. Con 12 anos entra a formar parte da banda. Aos 13 xa era frautín solista. Pronto comeza a estudiar violín e a tocar a batería, o saxofón e a trompeta noutras agrupacións afeccionadas. Aos 17 anos faise cargo da dirección da banda. Nesta época, inicia unha costume que pervivirá ao longo dos anos, a de dirixir de memoria. Ata o daquela, a música viña sendo para el pouco máis que unha gran afición, pero ao facerse cargo da dirección de a Unión, xa empeza a concibila como unha auténtica profesión. Esta percepción faino decidirse a procurar unha preparación máis profunda e comeza a tomar clases particulares do por entón director da banda municipal de Vigo, don Mónico García de la Parra. Despois dun ano, o seu profesor proponlle presentarse aos exames oficiais no Real Conservatorio de Madrid. En el aula contigua a la del examen me encontré con alumnos de toda España e sobre todo había monjas. Nos hacíamos preguntas, pues, y aquello me sirvió para constatar, para convencerme de que mi preparación no era inferior a los demás alumnos. Nunha semana na capital supera os exames dos tres primeiros cursos de solfexo e de dous de harmonía con excelentes cualificacións. Esta experiencia fíxolle abrir aínda máis os ollos ao mundo exterior alén dos límites da comarca na que pasara a súa infancia e da que consideraba que musicalmente non lle podería ofrecer moito máis do que xa lle ofrecera. Por eso, decide inscribirse voluntario no servicio militar e elixir destino na banda de aviación de Madrid, onde se convirte en bombardino. Compaxina a mili cos estudios no conservatorio, onde asiste ás clases de José Forns, Julio Gómez e Daniel Bravo. Os seus progresos son notorios e acada excelentes cualificacións. Foi nestas datas cando se inicia na composición. A primeira das súas obras de catálogo, datada en 1952, é un paso dobre para a banda titulado Añoranzas de Xuventude.
remate do servicio militar torna de novo á casa e en pouco tempo é reclamado para dirixir a banda municipal da Estrada. Compaxina ese cargo coa continuidade dos seus estudios viaxando esporádicamente a Madrid e impulsa a refundación da masa coral estradense. Mentras, segue a compoñer pequenas pezas para a banda, algúns lieder e obras xurdidas de exercicios do conservatorio como esquerzos ou fugas. Cando estaba ya en la Estrada, pues hacía viajes a Ponteareas con cierta frecuencia para estar con mi novia, con la que me casé precisamente el último domingo de mayo de 1957. Después fuimos ambos a vivir, como es natural, a la Estrada. A finais daquel ano, 1957, pasa a dirixir a banda municipal de Tui e segue ensayando a masa coral estradense. Despois de obter os títulos de profesional e de profesor de composición, entra a dirixir a banda municipal de Ponteareas, pero aquela experiencia dura pouco tempo. Rogelio Groba segue a ver os seus horizontes pechados e decide achegarse á capital onde se move o mundiño musical. Marcha a Pedro Muñoz, en Cidade Real, desde onde compatibiliza o cargo de dirección da súa banda municipal coa do coro Rosalía de Castro do Centro Galego en Madrid. Mientras tanto, sigue a estudiar por la suya conta, pero luego de dos años llega a...